estou mirando que bueno, en vez de sumar a máis xente, vexo que hai menos, non? Incluso moitos membros da Xunta Xeral non están aquí, non sei, iso preocupa-me moito. Pero bueno, eu quixen convocar a asamblea a todas aquelas persoas que nos quixeran escoitar, porque bueno, teño unha preocupación, e a preocupación é a seguinte: a empresa insiste de que vai pasar por encima de todo, por encima da lei, me imagino que será, porque se o día que se resolva o contencioso vai a favor noso, eles van a seguir insistindo que van a querer construir, non? Pero eso non é o problema. O problema é que este día pasado, cando salimos por un grupo de xente á calle para ver se hai todo. Despois da asamblea acordamos salir un grupo de compañeros á calle para pedirlle a xente do pueblo, comerciantes e restauradores de todo o mundo que nos apoyaran, para pedir o apoio da xente, que foran solidarios con nós. Parece ser, eu non quero dudar da boa intención da xente que foi por aí, non? Pero a verdade é que non se fixeron en algúns casos as cousas como se tiñan que facer. Quedamos en que íbamos a ir a pedir o apoio da xente con respeto, non con coaccións ni con obligacións. Por encima de todo, respeto, porque se queremos que a xente en general, toda a xente do pueblo nos apoie, teremos que ir ali con respeto, se queremos con respeto. Por parte de FECIMO fixeronme sentir esa preocupación de que máis do 70% dos socios de FECIMO fixeron o peche por medo. Nós non queremos darlle medo ao pueblo, queremos pedir o apoio do pueblo, polo menos eu, na minha persona, e máis os membros que compoñen a Xunta Xeral de Cofradía, e imagínome que o resto dos mariñeiros tamén. Así que, polo tanto, quería dicirlle, se algunha das persoas que está aquí ou por fora, quería pedir moi encarecidamente que se intentan aproveitar este momento crítico para nós, para a xente do mar, para desestabilizar, para insultar, ou para calquer outra cousa polo estilo. Quero dicirlle desde aquí, se hai alguén que se non hai, me imagino que se practicará, que se enterará, de que a cofradía, e eu, principalmente, a miña persona, non vai a respaldar nada deso. E máis, vou a tratar de que esa persona se aísle de todo isto, porque non nos convén ese tipo de personas, ese tipo de conductas non nos sirven para nada, perjudícanos. Nós temos que ir sempre moi deitiños, con respeto por encima de todo por diante.